A mellor moda para este Nadal está en Sara Moda. Regala as mellores marcas e vístete de gala para estas festas. Como sempre, cas últimas tendencias e as mellores marcas como Alba Conde, Michi, Divas, Fashion S.A. Lembra que temos tallas ata 58. Estaremos abertos os días 24, 31 e 7 de xaneiro durante todo o día para que este Nadal vayas á última moda. Sara Moda en Chantada. Según se desprendía hoxe da páxina web de Sede Chantada, os seus primeiros equipos de preferente optarán ao ascenso á terceira división. Todo isto é consecuencia da grave situación económica de moitos clubes de segunda B. A Sede Chantada pode sair beneficiada. Un soño, non? Porque son as nosas informacións efectivamente, ante a crise que está habendo no fútbol nacional, galego tamén, como todo o mundo sabe, pois é moi probable que se aparecen equipos. Entonces, chegou-nos comunicación un aviso de que a final de tempada, os dous primeiros ascenden directamente, e os 4 seguintes, hasta o sexto posto, pois do segundo ao cuarto xogarán unhas eliminatorias, chamamos unha fase de ascenso, que ainda está por definir como se vai a facer, para poder aspirar a rellenar posibles blocos que, con casi toda a seguridade, se darán a final de tempada. É probable que, se queda entre os 6 primeiros da categoría, pois haxa moitas opcións de xogar unha fase de ascenso á terceira división. Que, por outro lado, aquí non hai que escaparse do objetivo que é a salvación, ainda que temos moi ben encaminhada a salvación, pois o objetivo sigue sendo a salvación, pero, unha vez que estás aí arriba, pois hai a posibilidade de meterse nesa fase para poder acceder á terceira división, pois sería unha boa nova e habrá que pelear por eso, si é factible. A afición de Chantada está de noraboa. Home, pois sería algo histórico, pero non... Para nós hasta non fai moito, casi irreal, non? Pero, despois do traballo destes anos, pois os rapaces están respondendo, temos un equipo novo, e, se son capaces de aguantar o tirón e facer unha segunda volta igual que a primeira, pois non sería descabellado pelear por estar entre esos terceiro, sexto puesto, que, despois de unhas xornadas e ver o devenir da competición neste inicio de segunda volta, pois, podría ser un objetivo para intentar dar un salto de categoría que podría ser impensable fai non moito tempo. A mellor moda para este Nadal está en Sara Moda. Regala as mellores marcas e vístete de gala para estas festas. Como sempre, cas últimas tendencias e as mellores marcas como Alba Conde, Michi, Divas, Fashion S.A. Lembra que temos tallas ata 58. Estaremos abertos os días 24, 31 e 7 de xaneiro durante todo o día para que este Nadal vayas á última moda. Sara Moda en Chantada.